Chámome Guillermo, esta foto é dos anos, debe ser para ir polo 65, 66, foi o día de Santiago, comendo na miña casa, eu son o máis novo de aí, e o outro é meu padriño, un irmão do meu padre que estaba aí. Este tocaba a gaita, fora gaiteiro, meu padriño andou era moito polas festas tocando a gaita antes, como os de antes. Eran as festas do Santiago, do patrón de ali, das festas patronales de ali. Da orquesta non me recordo que viría o disería, pero bueno, supoñome que sería a banda de Vidal. Esa banda foi unha banda que houve aí en Vidal, non pueblinho aquí de pertenece a Trabada. Era unha banda buena, eran uns 15 ou 20, era unha banda que tuvo hasta moitos anos, igual tuvo hasta polos anos 80 ou por aí, houbera moito tempo, unha banda tamén da Villapena. Había músicos aquí de Villaformán, había uns tíos de Suso, que eran do Bargo, e había outros aquí de Patín, que casou con un desalcido. Bueno, entraban as festas por aquí, amenizaban a banda de Vidal e a banda de Villapena. Orquestas daquela non había. Despois formábanse algún grupo, pero nada máis. Formáronse un grupo que era en Santirso, chamaban os Relámpagos, eran 5 ou 6. Chavales novos, claro, iban ás festas e había as verbenas, xa había algunha verbena, facíanse verbenas de noite, e había verbenas que non había luz pública, había con candil, secadas tocaban, e eu xa acordo moi pouquín ou nada. Facíanse uns palcos de madeira no sitio onde era a festa e nada máis, non dicir máis nada.